Tiña moita fame e non podía salir da casa porque chovía moito. Non vía andar. Pensando, tuvo unha idea. E se lle dou a volta para augas, podería ir navegando. Non me arrebata. E así podía navegar. E navegando, atopouse cun elefante. Que tamén quería ir a merendar. Pero non podía. Porque a avoa dese elefante non vivía nesa cidade. Como o tigre lle deu pena, comínono ir a casa de súa avó. Chovía moito. E case chegando á casa da súa avó, o paraguas xa estaba cheo de auga. E dixo o tigre, nos afundimos. Daquilo. E dixo o elefante cando baldeaba a auga ca súa trompa. E o tigre puxose contento porque por fin chegou á casa de súa avó. E a avoa colleu un mulete de pan e fixo un bocadillo para cada un. Pero chovendo, o bocadillo comendo. Ola, chamo-me Mario e teño 9 anos e vivo en Botín. Chamamos de que somos. Teño 9 anos. Chámame Patricia, teño